Moi boa tarde, seguimos con estas conversas en Irmandade que sabedes que facemos sobre personaxes principais ou sobre momentos ou efemérides relacionadas co centenario das Irmandades da Fala. E se falamos das Irmandades, necesariamente tiñamos que falar de unha das persoas importantes nese sentido, polo que é toda a súa obra plástica, pero tamén todo ese compromiso que había pola lingua, pola cultura e pola vanguarda, non, de Álvaro Cebreiro, que este o que hoxe nos chama aquí. Vai a ser Alfonso Pose, cuñado de Álvaro Cebreiro, o seu albacea, o que guardou a memoria, a obra, pero tamén esa memoria de Álvaro. E o acompaña para facer esta conversa Suso Torres. Suso Torres é un estudoso do tempo das Irmandades, sobre todo, é o que máis coñezo da Irmandade de Betanzos, pero tamén sobre Álvaro Cebreiro. Xa el vos contará como en Betanzos, xa na década dos 90, fan unha exposición antolóxica cando, quizás para todos nós ainda moi descoñecidos a obra tan importante. Entón, graciñas por vir e vos cando boas tardes, amigas e amigos. É un placer para min estar nesta entidade da que fun, esta xa veterana entidade, da que fun socio durante varios anos cando vivía na Coruña, e incluso en algún momento fun directivo cando era presidenta Pilar García Negro. Por tanto, é un placer volver a esta asociación Alexandre Bóveda. Bueno, estou aquí como acompañando a Alfonso Pose Romero, como xa dixo María Xosé, que é cuñado de Cebreiro e que durante moitos anos foi unha persoa que se dedicou primeiro a recuperar todo canto legado deixara Álvaro, analizalo, estudialo e logo poñelo á disposición de calquera persona interesada, non? De tal maneira que alá polo ano 1985 aproximadamente eu puxeme en contacto con Pili Cebreiro, a sobrinha, porque necesitaba unha caricatura de Viqueira, que Álvaro fixeralle varias caricaturas a Viqueira, pequenas variantes, e necesitaba unha para a portada do que iba a ser o meu libro sobre Xoán Vicente Viqueira, non? E Pilar levoume á casa do seu tío Alfonso, e Alfonso facilitoume a caricatura, e a partir de aí entramos nunha relación que mantemos ata hoxe, da amizade, e que creo que foi fecunda en realizacións, porque, como xa dixo María Xosé, fixemos, gracias a este contacto con Alfonso, fixemos a primeira exposición antolóxica de Cebreiro, despois da súa primeira que se facía despois da súa morte, en Betanzos, na Asociación Cultural de Irabella, no ano 93. Moitos anos antes de que se fixese na Coruña outra mostra de Cebreiro que se fixera no Pazo de María Pita, e editamos un catálogo con estudos de Siro e de Clodio González, e moitas máis iniciativas que gracias a Alfonso pudemos realizar, como por exemplo a reedición facsimilar de Rexurdimento, que era o órgano da Irmandade Nacionalista Galega que se imprimía en Betanzos e que estaba incompleto en todas as hemerotecas de Galicia. Non había ninguna que tivese a colección completa. E gracias aos números que tiña Alfonso, os que eran de Cebreiro, que foran de Cebreiro, completamos esa colección e fixemos unha edición facsimilar tamén polos anos 90 deste boletín Rexurdimento. Logo xa un pouco máis adiante, no ano 2000, que era o centenario do nacemento de Manuel Antonio,
cedeunos un dos dous exemplares que conservaba do manifesto máis alá, un manifesto que casi ninguén vira ou coñecía físicamente, e con ese manifesto fixemos, con ese original, fixemos unha edición facsimilar tamén, que trouxen aquí por certo, acompañado dunhos estudos sobre o manifesto máis alá. Este é o célebre manifesto, o facsímil. Este era o manifesto máis alá, que prácticamente ningún estudoso naquela altura o vira ainda, non? Non sei se a xente xa o coñecía, pero moitos da xente que falaba del non o viran físicamente, non? E isto fixémolo, xa digo, no ano 2000, unha edición conmemorativa do centenario de Manuel Antonio, gracias a Alfonso, a súa xenerosidade e ao seu bon facer. E, bueno, moitas máis iniciativas, algunhas xa a título persoal, de traballos meus, que me ten cedido moita documentación, moita libros, material que el foi organizando, e incluso a moitísima xente que eu levei por ali, pola súa casa, e a que sempre lle facilitou todo tipo de documentación, non? Xa que o traballo de Alfonso nese sentido é encomiable. Bueno, pois vamos a comenzar polo principio, non? Así vou ir guiando un pouco o repaso pola vida e obra de Álvaro Cebreiro, porque Alfonso ten problemas auditivos bastante serios, e vamos a ver se intentamos levar así un fío condutor alrededor da vida deste precoz artista tan vencellado ás Irmandades da Fala. Bueno, Cebreiro é coruñés, Alfonso. Nace na Coruña, non? Nací na Coruña, na rúa de Linares Rivas, no maio do 3, de 1903. Seguironlle dous irmáns, un varón e a femia, que é a minha muller, pero que era case un pouco perdiu o pai. O pai morreu aos 32 anos. E aquela casa, pois, vinha-se en riba a viúva, daquela mudaron para o que entonces era o Camiño Novo, que depois foi Juan Flores. Ali, despois viveu en o Río, Cebreiro. No Río, no ano 56, aos 53 anos. E ali fixo toda a súa obra, porque ele totalmente se ausentou, pois, a anemia de que estuve en París, pero depois toda a súa vida estuvo aquí na Coruña, toda a vida. Que estudo realizou? Que estudos realizou? Bueno, ele realizou o estudo de bacharelato, pero non o finalizou, debido ao problema dunha alopecia total, que lle ocorreu con unha infección dunha peluquería que daquela estaba en San Andrés, entre Juan de Vega e a Rúa da Alameda. Aquela alopecia, ademais de facer de caer o pelo total, pois enfrentaba con os seus compañeros de estudo, que se metían con ele esas problemas da xuventude e tamén de algún profesor, e fixo que Álvaro deixase de asistir a clase, pois ele debía ser aos 14 ou 15 anos cando deu iso. Depois ele estudaba na casa, estudou moito, incluso estudiou idiomas, porque ele teño cousas dentro traducido do francés e do italiano, correspondencia como estranxeiro metida en francés tamén. Claro, practicarei moito o dibuixo, porque depois foi un maestro no dibuixo. Non sei se escoitase
Non fixo estudos de, por exemplo, na Escola de Artes e Oficios non estivo. Eso non teño noticia, É un autodidacta, completamente Porque debe ser un autodidacta. autodidacta completo. Porque, claro, deixou os estudos de bacharelato por culpa da alopecia, pois se sometía noutra conjunto de rapazadas para salir o mesmo. Bueno, el entra moi noviño, entra en contacto ca xente das Irmandades da Fala, en concreto con Antón Vilar Ponte, non? A través de Antón Vilar Ponte. Claro, mira, Antón Vilar Ponte, xa sabes que era farmacéutico, establecido en Foz, ali pasou a Cuba, despois deu para a Península, quedou establecido aquí na Coruña. No ano 16 publicou o seu folleto de nuestra afirmación regional e fundáronse as Irmandades, que primeiramente eran as Irmandades dos Amigos da Fala, e depois simplificouse en Irmandades da Saga, e tamén se publicou o seu boletín A Nosa Terra, no ano 16. Bueno, pois no ano 17 Álvaro tiña 14 anos, xa hai a colección, empeza a colección do boletín da Nosa Terra. Non sei que anda, tiña 14 anos. Así que tuvo que ser buscar o local das Irmandades, e seguramente foi cando conociu a Antón, e que despois estableceron unha actividade moi íntima, hasta o último momento, porque en outro tuve unha enfermedade bastante grave Antón, Sobreiro estuvo totalmente entregado a atender, a contar, así que eu sei que é unha amistade moi íntima e continuada, porque depois todo o que facía, veces consultaba, mesmo cando Manuel Antonio non estuvo aquí, pois consultaron o Baixará, en fin, estaba... O sea, que aos 14 anos xa lía a Nosa Terra, conservou os números daqueles, e empeza a colaborar tamén moi noviño, non? Empeza a colaborar na Nosa Terra moi noviño. Home, tanto que aos 16 anos publicou ali a primeira caricatura que é de Inero Pintor Inmendo Corral, de Ferrol, aos 16 anos. Fui precoz en todo. Eu fui precoz en todo. A primeira caricatura que aparece na Nosa Terra é a de Sobreiro, filmada no Matamoros, aos 16 anos. Que a máis hai outro facete que me parece que é desconocido. Que tamén era un pouco poeta, na colle pola poesía popular. Cando ele tiña 16 anos, publicabas aquí no diario Noroeste, un suplemento que titulaba Nós, páxinas galegas do diario da Coruña e Noroeste. E aí publicou unhas poesías populares que eu conocí xa de rapaz, fixeronse populares antes de saber quen era Ferreiro, que era unha nena nunha fonte por unha berza bebía. A berza estaba rachada, toda a auga lle caía. O sea que ainda me lembro deso de rapaz. Non sabía o que non se bebé. Depois ele continuou estas actividades literarias, depois con traduccións do francés, traduccións de poesías de italiano. Tamén na Nosa Terra, nas Irmandades da Fala, vai facer a súa primeira exposición, non? En 1920. Iso é en 1920, en octubre. Con 17 anos. Con 17 anos. Pero bueno, aquí tamén no ano 20 xa estuve aquí Castelao. E fixo tamén unha exposición no Circo de Artesanos. Aí debido ser cando conocido Castelao.
e a súa obra. Ainda que xa o que da nosa terra se publicaba algo, mas despois así unha exposición libre por hacer a Castelao, e tamén que as súas del Castelao confiou a súa conferencia humorismo, dibuixo humorístico e caricatura. E despois me parece que tamén era Vicente Risco, aquí tamén me dan unha conferencia, non sei tamén se Viqueira dan unha conferencia. Así que esa exposición do ano 20 de Castelao tiene que significar moito para Febreiro, para conocer a obra e conocer tamén as personalidades foi saludado na nosa terra nesa primeira exposición como foi unha exposición moi eloxiada, moi eloxiada na nosa terra. É enorme. Eu coido que debía ser Vilarponte, Antón Vilarponte, o autor da crítica, non é? Hai unha fotografía do arquivo de Bernardino Rodríguez do Campo, ali aparece Febreiro, un Antón Vilarponte, con Víctor Casas, con Torreo Calderón e con un escultor que era Emilio Madariaga. Emilio Madariaga é un escultor, autor de unha escultura que hai na Praza do Médico Rodríguez, unha escultura en bronce. Ese era irmán do político Salvador Madariaga. Aí está esa fotografía do arquivo de Bernardino Varela. Sí, despois vamos a poñer, porque ao final vamos a proxectar unhas imágenes recollendo un pouco da obra de Cebreiro. Por eses anos tamén comeza a amizade del con Manuel Antonio, que ven á Coruña. Con Manuel Antonio este dixeron no ano 21, porque está hospedado nunha casa da Rúa da Torre. Me parece que foi sobre marzo, ou sobre a Rúa da Torre, e aquí estuvo 9 días. 9 días. Ora que non sei como, en fin, se conocían antes, pero todo, vínose conocer aquí, personalmente, pero depois tamén en seguida se fundiron, como dicía Cebreiro, unha carta de unha irmandade cerebral. É que xa pudieron falar, seguramente con Antón Vilarponte, xa pudieron falar do manifesto, seguramente, porque eso foi no 21. O manifesto apareció en San Juan do 22, o ano seguinte, seguramente. O sea que, por lo menos as ideas principales, debemos falar de eso. Sí, bueno, aquí temos a un gran estudoso de Manuel Antonio, a xeitos, que mantivo unha correspondencia epistolar, que está recollida no epistolario. Hai unhas 14 ou 15 cartas de Cebreiro a Manuel Antonio, e tamén de Manuel Antonio a Cebreiro. E claro, aí falase de todo isto do máis alá que está relatando Manuel Antonio, e desde a Coruña Vilarponte e Cebreiro anímano, empúxano coincidindo coa escisión que hai nas Irmandades da Fala, como Antón Vilarponte está apoiando ao sector de risco, e Cebreiro tamén, e Manuel Antonio tamén terminará na ING, na Irmandade Nacionalista Galega,
Entón, interesa moito a Vilar Ponte que saia xa ese manifesto, que é un manifesto á mocidade, a mocidade galega, e danlle consellos nas cartas do que ten, e sobre todo apura no que faga, pero o feito é que o manifesto remata sendo asinado por Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro, que asinan os dous. Sí. Que, bueno, para o que foi o manifesto en sí, pois non ten nada gráfico, non? É curioso que asinando un artista como Cebreiro carece de calquer cuestión gráfica, non? Son únicamente a imprenta, os tipos de imprenta e unha vixeira... Ben, tamén iba a cousa económica, que eran dos rapazes, no caso, non? Era a cousa que buscan moito, porque incluso me parece que Antón Villar Ponte para o que se facía fallar, porque ele asustaba un pouco económicamente, era todo económico para dos rapazes de que era que despois distribuírono, parece ser que fixeron alrededor de 200 exemplares, non? Sí, 200, partironse cerca, non? Distribuídos, enviábano a prensa, a revistas, fundamentalmente, incluso do estranxeiro, non? Pero que tuvera, vamos, por menos aquí en Galicia tuvera mucha trascendencia, como meterse con ele, os académicos, que conocían, os médicos, porque era unha cousa, unha rapazada, foi unha rapazada, pero naquel foi moi ben recibido, por outro, moi ben recibido. Antón Villar Ponte, que consultaba tamén, que si arregou, cartelado tamén, fixe o elección moito, todos o contigo dese despois claro, era demasiado rapazada. Si, en algunha nota de prensa, creo que da nosa terra, viñan esas obras e despois xa falaremos, algo así como que primeiro tiñan que, antes de criticar, que tiñan que crear, non? Porque para eles, máis eran os vellos. Pero despois, máis tarde, cando Cebreiro xa nunha entrevista nega ter firmado o manifesto. Nunha entrevista nos anos 50, creo, por aí, negou que xa non era tan baixada, xa non era tan convencional. Pero, bueno, non me apareceu, non? O nome apareceu na correspondencia vese que están en común acordo na súa xestación e na súa distribución e máis. O que pasa que quizá de maior, pois a mellor renunciou un pouco a esa... Mira, tamén aquí na Coruña, por esos anos, sai a revista Alfar, o ano 23, na que vai colaborar tamén... A revista Alfar, aquí os cónsules iberoamericanos en Galicia publicaban un boletín para sin maior trascendencia. Pero cando o cónsul de Uruguai, Xulio Casals, se fez o cargo do boletín, convertiron nunha revista de ámbito nacional, tanto na súa presentación como na colaboración, porque é aí, incluso está no nivel mundo, Salvador Dalí, Gómez de la Serna, eran os colaboradores disso. En Cebreiro, tamén moi amigo de Xulio Casals, tamén moito, esa e despois iso foi no 22. No 22, cando se fixo todo o cargo Casal, esa entrou un Cebreiro aí con unha caricatura de Villar Ponte dun artículo dele.
tamén máis adiante con outros traballos. Ele tamén apareciu nun dibuixo de 6 de julio, e depois continuou tamén hasta o 26, que deixou unha pasar, porque marchou para a súa terra. Pero era unha revista de moita categoría. Afortunadamente, como dixese, porque fixo unha edición fascina, moi boa tamén, patrocinada polo Concello de Río de Garón, con 4 tomos novos. E Cebreiro, como era amigo de pois, por exemplo, Risco mandoulle unha poesía a Cebreiro para que lle pidiera casar que insertase nas páxinas de Afar. E ali apareciu un trinomio de Cebreiro, o único que coñezo é a poesía de Risco. Apareceu tamén despois con caricaturas de as de Guerra de Junqueiro, claro, non podía faltar o seu Teixeira Pascuais, a doble páxina, e para iso pediulle un poeta catalán, pediulle un traballo sobre Teixeira Pascuais, e a Pascuais pediulle unhas poesías. Ele aportou unha caricatura e apareceu todo a doble páxina ali na páxina de Afar. Ele, por Teixeira de Pascuais, está unha gran devoción. E aparecía Teixeira de Pascuais en todas partes que ponía, aparecía en todas as revistas. No ano 24 vaise crear en Lugo a revista Ronsel, tamén unha revista de arte, que dirixe Correa Calderón, e Cebreiro vai ser o director artístico, non? Foi o director artístico, e ali, claro, xa empezou con... Bom, e ademais aportou os seus amigos, Miguel Herrera, Victoriano Taigo, Manuel Antonio, publicaron ali, por mediación dele, e artísticamente, pois, tamén, entre todos os exemplares, publicou traballos, vamos, un retrato máis ben de Teixeira Pascuais, de Pío Roja, de Unamuno, houve moita colaboración, porque en Alfaro o director foi pasar, parece que non lle gustaba moito a inserción de traballo en grego. Entonces, Cebreiro escritor levou os momentos a Ronsel. Ronsel tuvo pouca vida, publicou 6 números, publicou moi ben, porque ademais publicou tamén despois 3 libros, El arte racial de Suárez Campos, Hacia el ballet gallego de Bael, e de Correa Calderón, despois de italiano, foi o primeiro conjunto de sonetos, non sei, italiano, outro máis, empezou ben, pero os 6 números, claro, económicamente, era tamén un rapaz, non sei como se escribiría, para que, foi das poucas veces que Cebreiro saleu da Coruña, fora da viaxe a París, que falaremos despois. Bueno, é que tamén hai outra cousa de tipo particular. É que, como dixemos antes, o secretario de Ronsel era Álvaro Gil. Álvaro Gil tinha unha irmã, e fixeron os moitos. Cebreiro e irmán de Aragán, Pupuchi. Pero, depois incluso Cebreiro pedir a Teixeira de Pascuais unhas poesías autógrafas para a súa noiva. Pero depois pensáronse, debiu ser ele, a súa invitación de saúde, porque hai unhas cartas moi
incluso iba a visitarlo a Cadú, que ali estaba enfermo. Ela iba a verlo aí. Non sei que unha cousa significa, non só non sei, non. Despois xa no ano 27 comeza a colaborar en Vida Gallega, unha revista de moita tirada, e facía as portadas durante moitos anos. Foi a colaboración máis extensa. Durou hasta o 35. A portada, e incluso desde París. Nese ano tamén me publicou no Diario de Madrid El Sol. Unhas historietas de perto das 8, non foron as 8. Precursores do cómic, non? Como un cómic, como eran historietas que unha tira cómic. Eran uns 4 ou 5 carriños. En Vida Gallega debía de tamén haber motivación económica, non? Más ben, máis que relación ideolóxica. Xa te digo, desde ese hasta o ano 35. No 35 foi a colaboración máis extensa. Porque nas outras non cobraba, pero en Vida Gallega debía de cobrar algo. Xa te digo, hasta cando estivo en París, ali mandaba algúns dos originais desas portadas están no Museo de Cuarto. No Castro. Carlos Maside. Pero na casa original non hai ningún. Por si que mandar originales quedaban ningún ben. Aí eran viñetas humorísticas, non? Como un pé. Ocupaban a portada. Era sempre unha parella, como un diálogo. Por eses anos, Febreiro, como caricaturista, estaba considerado ao par con Castelao, Bagaría e algún máis dos mellores de España. Foi comparado dos mellores do Estado, non? Foi por algúns críticos, incluso de fora, non de aquí de Galicia, era considerado como un dos mellores caricaturistas do momento. Que naquele tempo tamén se daba Maside, pero Maside coñece pouco. Un magnífico caricaturista, Maside entrou. Pero aí me parece que no sentido da caricatura trabalhou máis Febreiro que Maside. A primeira caricatura foi a do seu colega de Ferrol Medio Corral, cando tiña 16 anos. Depois, para aparecer un pouco máis, Inadecio Padriño, que era tío de Isaac Pardo, e foi así aparecendo por tudo. Antón Viaconte dedicolle 14 caricaturas. Foi o que máis caricatura. Era o que máis tiña a mão. Depois tamén, ese o seu amigo Imeldo Corral. Pero isto debía ser tamén porque por a súa cara era moi propio de caricaturizar. Para ser caricaturizado. Outra faceta dele como artista é a de ilustrador de libros. Ilustrou varios libros de poetas e galegos. Dos primeiros debía ser un de Jaime Quintanilla, de Ferrol, titulado Adén, que leva unha portada, unha santa compañía, terrorífica, pero magnífica. Depois, así, porque por ese tempo empezáronse unha moda de publicar novelinhas. En Ferrol publicaba a situación céltica, ele ilustrou tamén nas portadas, depois apareceu tamén outra en Pontevedra, outra produción en Oense, aquí tamén, pero aquí, que era publicada por Lar, onde ando a París, era unha portada única para todas as ficha, sí, unha portada ficha. Ese depois publicou o Vamos.
ilustrou libros, que a mellor ilustración sexa a de Bento Mareiro de Capanillas. Ese va a portada de Castrao e as ilustracións interiores de Cebreiro. Outras portadas tamén de López Avente. De López Avente. Pero De Charlón e Hermida tamén. De Charlón e Hermida, dos monólogos, dos diálogos parrafeos. Pero, claro, él me parece que económicamente mellor, porque facía 4 ou 6 ilustracións, en fin, por un libro, regalaba en un exemplar, ese exemplar, a mellor, ele regalaba aos jóvenes porque depois non había na casa. Ese pasou con Bento Mareiro de Cabanillas, que se eu tuve unha sorte de mercar un exemplar, me parece que antes de comer de ver. Se non fora por ese exemplar, non aparecía ninguna referencia na súa biografía. Entende? Porque non había casa. Ele, o Daniel, como pasou con outros, por exemplo, a revista Rocher está incompleta na casa. Sobre todo, especialmente non pude elaborar nada. Non sei por que. E claro, eu creo que esas combinacións que facía de portadas, de usos interiores, pois non económicamente non lle resultaba, non? E depois, que sabes? Tamén. Pero agora si todo realmente moito fama, porque son traballos moi interesantes. Antes xa falaches de Teixeira de Pascuais, non? Cebreiro mantivo unha moita relación con Portugal, sin nunca ir a Portugal, non? Foi como un transmisor, un axente, digamos, de intercambio entre Portugal e entre a cultura portuguesa e galega, non? Tuvo relación con moitos escritores. Aí ele dirixiuse a Teixeira de Pascuais pedíndolle unha fotografía para facerlle unha fotografía. Esa caricatura apareceu no boletín da nosa terra no ano 17, e gostoulle moito a Teixeira de Pascuais, elevou-me moito, depois xa ele continuou facendo dele. Ele falaba destas 10 caricaturas, porque ele estaba encantado, estaba case enamorado da obra de Teixeira de Pascuais, que a súa amizade é un rapaz maior que eu teño que dedicaba. E tamén lle solicitaba poemas para publicar nas revistas aquí. E con outros escritores tamén, con outros escritores tamén lle... Sí, aí empezou, porque depois... Hubo correspondencia con varios portugueses. Hubo moita correspondencia con portugueses porque aquí, no ano 21... Está publicada, ademais. Sí, a correspondencia con Teixeira... No ano 21 fixo aquí unha visita ao Orfeón de Porto. Viña, presidía o filósofo Leandro Coimbra, que produciu aquí unhas conferencias nos últimos anos. O Orfeón actuou tamén na Plaza de Toros, e aquí no Teatro Rosalía. Tamén viñen os pintores
que era Octavio Sergio e Sócrates, e empezaron as relacións con portugués, porque depois todo portugués que viña a Coruña e se batara con Cebreiro. Como o presidente Bernardino Machado, estuvo exiliado aquí na Coruña. O presidente Bernardino Machado, en Portugal, foi deposto no ano 26, bueno, non deposto. Bernardino Machado dimitira antes. Houbera golpe de Estado, pero ele tuver que marchar, estableciu-se primeiramente na Guarda. Ali, precisamente, o ano 3, descubriron unha placa de bronce no palacete en que ele se hospedara na Guarda. Pero despois, non sei, ele veu para a Coruña no ano 27, aquí estaba Bernardino Machado, no ano 27. Por que veu para aquí? Non sei se foi voluntariamente ou sería porque as autoridades españolas pedironlle que se adoptase da fronteira, claro, por indicación das autoridades portuguesas, non? E aquí está don Bernardino Machado, foi recibido con moita consideración. Aquí o Concello da Coruña declarou hóspede de Huerta de Honor. No Circo de Artesanos fixeron unha recepción moi boa, un discurso, ramo de flores para as fillas. Aquí, claro, ele atopábase moi ben no seu exilio, porque aquí tiña con que pagar, tiña a Casa de Santiago para a Esquiroga, a Vazconde, tiña a Pierponte, a sindicatura de pero tamén tiña a Cebreiro, a pesar de que había máis de 50 anos de diferencia na idade. Claro, eu estou pensando nisso, debido ser porque ao falar con Cebreiro era unha evasión que tiña don Bernardino, falaban de arte, falaban de literatura, paseaban, falaban de libros. Cando ele visitaba a librería Cinco Hermanos, que daquela estaba no Porto, en fin, tamén visitaba a casa, porque cando le escribía meus cumprimentos por a súa boa mãe. O sea que tinha unha intimidade, é depois que se continuou a correspondencia, é depois que tamén de lá en París, cando Cebreiro estuvo en París, de marzo do 28 a agosto do 29, e lá visitar a don Bernardino, fomos visitar, porque don Bernardino estaba na zona vasco-francesa de Campo Vesper. E despois... Que, por certo, está publicada a correspondencia entre Bernardino Machado e Cebreiro, non? Publicárase. Exacto, digo, unha amistade moi... Hai unha anécdota de edición deso. Alfonso tiña preparada a correspondencia esa con unhas notas estupendas con moita información nas notas explicando os distintos personaxes que aparecían ali e tal, e íbase publicar en Portugal, e eu facía de corrector de probas. Entón xa corrixira as segundas probas, xa a cousa ia a camiño de edición, cando mandaron a decir que se suspendía a edición porque a última hora os subsidios que había para a edición suspenderanse por un cambio que houbera de goberno e tal, e quedara sin editar en Portugal, pero logo publicaronse a través de un profesor, pero bueno, a edición que preparara Alfonso era preciosa porque hasta estéticamente iba cuidada, con dibuxos, con fotografías, con caricaturas e unhas notas moi documentadísimas, non? Foi unha mágoa que non chegase despois de todo o traballo que se pasou para facela.
Pois Juan Bernardino tivera que marchar e todos os portugueses que estaban Sí, porque había moitos republicanos portugueses. Por petición das autoridades portuguesas marcharon para Francia, que foi cando se estableciu en Cambó Espín. Pero depois, ao vir a República, no ano 31, vinieron todos os portugueses para España e establecéronse en Madrid. Non só portugueses de tipo literario, sino políticos que aquí recogieron armas para facer unha inversión en Portugal. Pero non chegaron a xuntar cartas e quedaronse as armas que tiveron esa cousa de facer barullos con Portugal. E Don Bernardino despois estuvo sempre allá, porque primeiro pasou de Portugal a Guarda, de Guarda a Coruña, de Coruña a Francia, depois de Francia pasou a Madrid. Despois, cando alguén foi no 36, volviu outra vez para Francia. Pero despois ali volviu a cousa de guerra con Alemania, e daquela el xa non tiña que pedirle permiso ás autoridades portuguesas. Fui a establecer, terle permiso para establecerse en Paredes de Moura. Paredes de Moura, en Portugal. E logo, ele faleceu aos 93 anos e está enterrado en Famalicão. O sea que tuvo pouca estabilidade, vamos. Eu da viaxe a París de febreiro, como foi a cousa? Ele foi para ampliar estudos. Pero non becado, non iba pensionado. Non, aí está. Ele pedirlle unha pensión á Diputación e negada. E depois, en artículo que publicou Villar Conto metíase que con competencias de los padres, como é que non lle deron unha pensión e foi por a súa conta. E claro, desde ali tamén, cando traballaba, mandaba os artículos, digo, as portadas da Vida Galega, claro, económicamente, e tamén ali facía dibujos, publicábase na prensa, vamos, en revistas de París, claro, hai alguna casa que con traballo ten. Estuvo a medio. Ano medio, estivo en París. O sea, do 28, marzo 28, agosto 29. Cando vi, claro, nese tempo, continuaba que alopecia. A alopecia vi de durar uns 14 ou 15 anos. Cando fui para París, empezar a ter no centro, e cando vi, de regreso, traía unha cabeleira completa, hasta o punto de que na voz de Galicia apareció unha nota de regreso de París de Breiro e que trae unha abundante cabellera. Despois, xa máis maior, nunha entrevista dixo que fora por causa de un elefante no zoo de París. Unha broma. Sí, Fernando Mon, nunha entrevista con Fernando Mon. Dixo que fora un accidente zoolóxico, aí, pero claro, que lle mexeron un elefante na cabeza. Cando marchou, esa empezaba a salir el curso, tivo sempre moi abundante. En París tuvo relación con un artista xaponés coñecido que era... Sí, claro. Era admirador de...
Pero tamén fixo así algunhas cousas xa comizantes. Bueno, claro, él sería conducido, tamén sería con moitos máis, colegas, claro, na capital de París, tivo ocasión de visitar moitas cousas, non? Porque estaba para iso, precisamente. Para aprender, visitar museos. Él, despois das Irmandades, estar na ING, logo, despois da extinción das Irmandades da Fala, nos anos da República, que actividade tuvo? Estuvo relacionado con alguna agrupación política ou co Partido Galeguista, non tivo? Él era republicano, de esquerda, sabe? Únicamente teño unha pequena referencia de él como un curmán que era Alfredo Canadense. Sei que cando aquí veio a dar un meeting ao Carlos Diego, sei que se puseran no Teatro Rosalía, sei que se puseran na entrada para protestar, para hablar, é a única referencia así que teño de actividade política. Pero seguiu tendo actividade artística durante os anos da República, seguiu tendo actividade artística menos, algo menos, non? A actividade artística, ele de París ca doenza, que ca enfermedade, porque aí xa non hai tanta a súa actividade cultural foi os primeiros anos, a súa precocidade xa desde que era 16, 17 anos, hasta que fui por iso, non hai tanta coisa. Por iso digo eu que ainda que non tivera actividade política na República, ao chegar ao 36, o golpe militar, non teño referencia, desas cousas non se farán nunca en casa. Desas non se farán nunca en casa. Únicamente un detalle da miña muller, había unha pistola na casa, que non sei se sería de Álvaro ou se sería do irmán Eduardo. E a miña muller colliu a pistola, meteu aquí, e foi a levar a un amigo militar que também, cando o natural sería que avisarse ao militar que viñera a casa con ela. Eu pero non fui a cousas espontáneas, económicas, sacar os niños da casa. E despois non teño nada, non se falou nunca nada da casa, e non teño referencia ninguna. Porque se algo tiña pasarse. Esta tiña amizades en todos os estamentos, tanto de esquerda como de derecha, como militar, como de eclesiástico. Cada outro que sabía por ele. Pero ele tenía que estar de cuido na casa. De cuido, non estuvo retirado. O sea, nada. É dicir, que ele xa na posguerra está moi retirado de toda a actividade, pero logo comeza a colaborar no Ideal Gallego, con billetes turísticos. Sí, ele comeza no ano 50. Xa enfermo, non? Xa estaba enfermo daquel. Sí, xa estaba. Estaba no ano 50 con un dibuixo humorístico semanal, que aparecía os domingos. Os domingos, sí. Depois tamén fixo este sector disco, así un pouco quitado. Que despois recolleronse nun libro, despois recolleronse dibuixos de Cebreiro. Ese, sí, fixose unha edición recollendo unha selección, non total, sino unha selección de deseños que ele publicaba semanalmente no Ideal Gallego. Despois tamén na edición do Castro recolliuse
vivir deseños simbolísticos dele, pero sacramentan o primeiro, non sei como se dixen, pero o primeiro libro foi de todo de gallega. E despois unha selección de cosas. Nesos anos da posguerra tamén ten moita relación con Urbano Le Gris, non? Moita con Urbano Le Gris, claro, víanse todos os días está incluído na casa. Tedes obras de algunha obra dele regalada por Álvaro, non? Cando eu nunca sí, pero eu non tuvo matou a muller. Depois fixeron unha exposición a comprarlo eu no cuadro dele, e depois ele tamén regalou un pero agora falando de Luís quería contar unha cousa, porque viñeron os portugueses aquí a Coruña, un deles chamábanse, como a petición para ti, Joaquín Torres. Quedou, claro, Álvaro, todo portugués que viña a Coruña, viña a Álvaro. E agora, claro, porque ese Joaquín Torres era, debía ser unha especie de fin de curso, era estudiante de leis na Universidade de Coimbra. Aquí, claro, fui a ter con Ferreiro, e Ferreiro presentou-lhe máis aquí. Unha deles era Purita Luís González, a irmán de pintor Juan Luís. E ese Joaquín Torres quedou encantado dele, acabaron casándose, foron establecendo despois no Porto, tiveron un fillo, pero ele morreu na arquitectura, quedou Purita unha idea de arquitectura, Purita, a irmán de Luís do Río, no ano 92. Porque me parece que ese detalle non é moi desconocido, que unha irmán de Luís non se casase con un portugués. Porque, claro, o portugués conocen aquí, a cabecita rubia, Coruña encantadora, que ten millóns encantadoras. Por eses anos, 54, tamén se crea unha revista aquí na Coruña, Atlántida, na que vai colaborar Ferreiro, non? Sí, ele colaborou, claro, esa é un ano tardío, a ele, non? Ali publicaranse cousas dele, pero poucas originales para ele, era reproduccións de traballos. De traballos anteriores. Entendes? Aí está a famosa esa de Cela, esa caricatura, non? Unha caricatura de Camilo José Cela, e esa debe ser exclusiva para ese, pero tamén un Valle Inclán, uns dibujos humorísticos, Gómez da Serna, en fin. Pero, xa te digo, me parece que pouca cousa para ele. Ti conviviches con el nos seus últimos anos, non? Xa nos últimos anos, xa enfermo, porque el padecía de... Ele padecía unha tuberculosis pulmonar. El dado do pai. O pai morreu aos 32 anos. Claro, esa enfermidade foi avanzando, pero debía ser nos anos 53, 54, así, apareció unha medicina de Estados Unidos que era hidracida del ácido isonicotínico. E tomou unha Ferreiro e revitalizou. Hasta emprendeu traballos, pero máis traballos grandes, de cuadros de color, eran... Óleos. Non, era... Watch. Tipo watch. Ainda que, por desgracia, a maioría que todos interveñar, sen acabar, non?
Entonces, despois, cando lle pasaron os efectos da medicina, xa fui pensando, estaba requerido na casa, a mellor de madrugada, presentaba unha hemotixis. Eu tiña que sair para a fábrica de Sego a buscar Sego para poner no peito, que tiña os últimos anos. E foi cando tamén os amigos xestionaron e ingresaron no sanatorio antituberculoso que estaba preto de Ferrol, de Catalóis, e ali estuvo unha tempada, pero claro, xa non tiña ali non había nada que facer, a respiración dela era non tiña veio para casa e tomou un pouco. Ele morreu, non dimos no visto dele, son dous rapaces, precisamente na plaza do Bárbaro da Viña, que dille un ao outro: a mí non morrer nada, a mí o que me asusta é quedarme dormido e non acordar. E iso foi o que lle pasou a mí. Quedou dormido e non acordou. Falece con 53 anos. Eso é, no 56, con 53 anos. Pero xa, efectivamente estaba aí. Non sei, que non tiña problema. Nos anos 50 tuvo algún recoñecemento así oficial, ¿no? Porque nomearon o académico de Belas Artes, ¿no? Sí, académico de aquí de Belas Artes. Fixo unha homenaxe, ¿no? Unha homenaxe... Claro, tamén lle fixeron unha homenaxe con unha comida, con moitas asistentes no casino. Aí, claro, os amigos dele, tuvo sempre moitos amigos en todas partes. Os amigos como foi Mariano Tudela, foi Luís, os que realizaron ese homenaxe polo ingreso na academia, e homenaxe tamén pola súa persoa. Trayectoria. Sí, e depois tamén ingresou na academia. Estaba moi enfermo xa. todo eso fui nas anos 50, no 56. 56. Moi ben, pois xa fixemos un repaso así biográfico pola... Sempre quedan moitas cousas. Quedan moitas cousas, non sei se alguén quer preguntar algo, porque así de remate imos proxectar aquí unhas imágenes brevemente, 5 minutos, pero non sei se antes queredes preguntar algo, aproveitando que temos aquí unha testemunha. No page de Manuel Antonio hai unha fotografía que lle mandou Manuel Antonio a Cebreiro, porque iba a facer unha caricatura, Sí. ten unha esterliña abaixo. Como se devolveu esa... Sí. Unha foto de Manuel Antonio vioulle para facer unha caricatura, ¿no? Manuel Antonio, unha foto, pero está nos papéis da Fundación Barriero. de Manuel Antonio, volveu para... Sí, din que procede dos fondos de Cebreiro. Na casa había unha fotografía de Manuel Antonio, e cando García Sabel publicou as súas poesías e a súa correspondencia, pediu esa fotografía non do dixo, pero a caricatura de Manuel Antonio por facer, non sei se por fotografía ou personaje, Claro, conocido. ainda que nunha carta de a túa caricatura ainda non me sei ben e tal.
estaba lle pedindo a ver cando me faz a caricatura e tal nas cartas, e non lle daba feito. Esa que quere facer unha E hai outra colaboración con Manuel Antonio moi bonita que ele coñece, que é que Bernardino Machado publica aquí o militarismo que clandestinamente, sin pé de imprenta. E como el estivera justamente na Guarda, en Camposancos, protegido polos Candeira, Manuel Antonio traballa despois cos Candeira e pasan clandestinamente o libro en Portugal, e Manuel Antonio, que xa coñece ben o río e todas as de navegar no Candeira, e pasan clandestinamente a mercancía libresca que se editou aquí en Moreno. Sí, e a colaboración, lógicamente. O libro O folleto do militarismo aquí se editou aquí. Que conoce a historia, Sei que pasou Manuel Antonio no barco desde a Guardia para lá. Aquí, cando estuvo o presidente Bernardino Machado, o presidente de Portugal, pois imprimironlle o libro ese titulado O militarismo, porque ninguén se atrevía a imprimir. E ali foron Don Bernardino, e con Sobreiro, con Guilherme Ponte, parece, foron a visitar o impresor Casado. Casado. Caixo, Casado. Non dixen Moret, pero non. Era Casado. Ese imprimiu-se, porque ademais leva un diseño de Sobreiro, na Tuncha de Gueima, original, non? E depois, esa edición íntegra pasou clandestinamente a Portugal, e Manuel Antonio, un dos que, a través do Miño, sabía. Sí, Pero ese polas multan a Bernardino Varela, cando se di que multan non é por iso. Sabían que esa actividade foi clandestina e recolleron exemplares porque se soubo. Bueno, son as cousas que influen, non? Pero, en principio, así directamente, non? Pero a relación é o núcleo das Irmandades da Coruña é o que edita o libro clandestinamente. E é a través de Blanco Torres e de Manuel Antonio que todas as Irmandades son o que o pasan en Portugal. Quero dicir que está totalmente desde o editor e todos os protagonistas, porque non conta ao final Blanco Torres, que se poñen en contacto e Cebreiro conecta con Manuel Antonio, claro, evidentemente, que son porque estiveran aquí no ano 21. De feito, Manuel Antonio empeza ca simbología nacionalista, das estrelas, da terra nosa, de tal, hasta que está aquí pasando revisión no Hospital Militar no ano 21, pasa aquí 20 e tantos días, e pasa as 24 horas con Cebreiro e con Vilar Ponte. Vive aí na calle, na Rúa Barrera, número 2, que había unha pensión. Están día e noite, a perna aquela que me manda el despois, dibuixada, hai unha cantidad enorme de billetes do Castromil de Santiago a Coruña que se vían os fins de semana, que estaban nas cafeterías, que tal, pero foi unha relación. E máis, eu creo que o protagonismo intelectual de Cebreiro é moito maior do que tivo participación no manifesto, pero moi directa, e a cultura, se autodidacta, ahora evidentemente estamos moi deformados con eso, a cultura sempre foi así, realmente cultura, non? A biblioteca e as lecturas de Cebreiro eran realmente extraordinarias, é dicir, comparadas as de Manuel Antonio, por exemplo, é dicir que a súa participación e a influencia que tuvo en Manuel Antonio e o respeto que tiene Manuel Antonio, eu modifiquei totalmente. Sí, porque mandan información de publicacións, de libros, pero total e absoluta, é dicir que incluso o manifesto, efectivamente, por que unha furiña boandeira, por que unha furiña? Bueno, evidentemente, a cuestión económica, pero é porque Cebreiro estaba ao día de todas as grandes publicacións que se estaban facendo no mundo, en Europa fundamentalmente. E mandou unhas ás revistas internacionais. E ele o que lle di, decía, se é unha folla boandeira sobria, ten que cumprir esa función. Se lle fan cousas que a ele era moi doado facelas,
porque as coñecía, lógicamente non cumplía, digamos, a función comunicativa para a que estaba feita, non? O sea, que para mí, eu creo que desde que entrei no papel deime conta da dimensión, do respeto que lle tiña Manuel Antonio, que lle tiña a pouco sempre, bueno, intelectualmente, non imagino, non? E, sin embargo, a él sempre absolutamente, non? Da mesma maneira que a exposición máis importante que se fixo sobre o ultraísmo, que foi o Iván, tal, as tapas de, hai dúas tapas de Cebreiro, pero destas que saíron Pedironnos a nosa... Supoño, unha era a de Hermida e Charlón, vamos. A publicación que fixemos en Betanzos, pediron para o Iván, para as exposiciones. Bueno, alguna pregunta máis ou pasamos a visualizar? Quería facer unha rápida. Tamén sobre unha figura moi pouco iluminada deste momento, que foi o Osorio, director do Conservatorio Nacional de Arte Galega, que nesa fotografía en que aparece Vilar Ponte, Cebreiro, Bernardino coas irmáns, o Bernardino Machado, hai unha figura que sempre se di, e alguén máis, Osorio, e hai unha carta conservada de Osorio a Machado en que di que non é del, non lembro agora de quen é, creo que é de Cebreiro, que di, o Osorio foi con un caixote de 200 exemplares do militarismo para facerlos chegar a Manuel Antonio, el foi que nos levou para que cruzasen o río. Tamén está na exposición de Cebreiro, nas Irmandades, no local das Irmandades, hai unha caricatura de Osorio que só se reproduciu, que eu saiba, en Alfar, no 20 e moitos. Sí, con un sombreiro, penso que tamén. Entón, a miña pregunta é se hai constancia de máis correspondencia con Cebreiro, do destino desta caricatura, de algunha outra información, porque Osorio é difícil sacar a superficie, porque aparecen así estes detalliños e pouco máis. Fernando Osorio do Campo, que relación tuvo con Cebreiro? Porque fixolle unha caricatura, non? Fernando Osorio. Sí, Osorio, do teatro. Hai unha magnífica caricatura. Eran amigos. Fernando Osorio era un comunés que pasou para o Porto, se formou, en fin, publicou alguna obra de teatro. No arquivo na biblioteca de Álvaro hai unha titulada de sobreimitación. Fiz unha caricatura muito preciosa, magnífica. Acompañou precisamente a Don Bernardino e a Cebreiro cando foron a intento de casar, a imprimir o militarismo. Depois, xa non teña así moitas noticias. Sei que Marino Dónaga publicou unha biografía sobre ele, máis ou menos. Non hai cartas con Cebreiro, non hai correspondencia. Únicamente iso, que te fixo a caricatura, e hai na casa o ese obra de teatro, de sobreimitación. E despois fora funcionario municipal aquí na Coruña. Depois, cando foi en 36, marchara, pero despois regresou aquí a Coruña, aquí morreu. Morreu aquí. Iso é os datos, xa teño de Dónica. Pero o observador de Semilla así pode desaparecer. Ben, pois... Queres que pase o Alfonso, se queres ver as imaxes, poste... Maravilloso, como xa coñece. Xa se Bueno, este é un autorretrato dele. É que é noviño ainda, non?
es claramente que dominou coa pucha. Este utilizara a molonaría no catálogo daquela exposición a portada. Esta é a foto a que facías alusión da exposición. Cebreiro é a terceira cara que se ve, e hai outro home aquí, pero só se ven as pernas, non? Víctor Casas é o primeiro, Vilar Ponte está ao lado de Cebreiro, aí está totalmente alopécico, non? A súa boina de abelá, de casquete, e despois, pois, o outro é o das gafas. Eu veño non dis, non? No, este é o escultor Madariaga, irmán de Salvador, non? Emilio Madariaga, pero tamén está Bernardino Varela, Plácido Castro. o das gafas. O que chapeu é Correa Calderón. Correa Calderón, é? É o chapeu. Non, é dos botins. o dos botins. O chapeu non sei se sería Ernesto... Que é unha caricatura moi curiosa porque polos trazos esos que ten ao fondo e esas líneas que destas non fixo demasiadas deste tipo, non? Deste estilo. Este é o médico Rodríguez, que sale na nosa terra, pero tamén salira noutra publicación coruñesa, Acción Coruñesa, dos anos tamén desa época. A barquiña esa fai explicar. referencia a unha conferencia que produxou sobre Colón Gallego. Sí, señor. Por iso, porque ningún diseñador de caricatura ten cousas así. Sí, É a única que ten. un toque así infantil, non? Dalle un toque infantil. Pero o médico Rodríguez, Alfonso, tiña algunha relación familiar con Cebreiro? Había algunha relación familiar con Sí, Cebreiro? era parientes, Eran parentes, verdad? Bueno, o célebre médico Rodríguez, coñeceredes todos, pues, ten un busto aí, unha praza de... Son dúas, de Ourense, non? moi parecidas. Fíxolle dúas. Fíxolle dúas, non? Bueno, esta é unha portada que fixo para a nosa terra, que se publicou durante varios meses, non? Cando era decenal, un dibuixo pequeno, e aí a época en que está dirixida por Antón Vilar Ponte, non? Este é de 1920. Ese é un deseño precioso. Que ten unha historia tamén. A nosa terra repetimos varias veces. Sí. Ese foi o que Bernardino Varela do Campo empleou para a súa colección de contos para nenos. É un deseño precioso. Vai ser foi todo por anos que tiña. Sí, tiña 17 anos. 17. Bueno, Xoán Vicente Viqueira, un dos grandes persoeiros destacados do nacionalismo, e da Irmandade da Fala da Coruña, non? Foi o presidente. Unha síntese, unha liña, son líneas, unha liña na máis. Bueno, a Viqueira, xa contei antes a causa da nosa relación, da nosa amizade, fíxolle varias, fíxolle unhas 4 diferentes, non? En outra está con bigote, con unha paipa na tripa, son diferentes. Bueno, Antón Vilar Ponte, claro, xa dixo Alfonso que lle fixo unhas 17 caricaturas, non? Algúnas incluso duplas, que despois comentaremos ao chegar a unha delas. Esta é unha coloreada xa, pero tenlas de Corponteiro, tenlas de moi variadas de Antón, e tamén do seu irmán Ramón, que creo que ven agora, pasei o seu irmán Ramón Vilar Ponte, Ramón Vilar Ponte,
Ese é o irmán Ramón. E daquele libro aparece como de un verbo como que é de No, pero aquí na firma dio claramente, Ramón Villar Ponte. pero no libro aparecido. No libro do Castro. Bueno, Ramón tamén lle fixo varias, de Vicente Risco, porque tamén lle fixo algunhas, esta coloreada. Bueno, todas estas coloreadas están no Museo de Belas Artes agora, verdad? Como antes de Ramón, Sí, que sí. quero contar unha cousa. Conta. Que era como un libro. Ramón Villar Ponte ven para a Coruña no ano 43, que parece que foi. Aquí foi profesor, foi depois numerario da Academia Galega. Reuníanse nunha tertulia no Café Asturias, que estaba entre a Rúa Compostela e Sánchez Berro. E ali, no ano 53, un día, acabado de comer, asistiu a esa tertulia, fumaba tamén con Sebastián Martín Risco. E un día, revesendo sucre no café, quedou desformado, e ali morreu. E levaron para casa. Deu 2 días máis. Me parece que pouco sentido coñece ese detalle, como morreu de pena. E é curioso porque en esa tertulia sempre hai personas hablando. Morrer a consecuencia dunha perforación de estómago. Xa morrera no 35. Pero iso foi no ano 36. 36, eso. En el 36, cando xa salira electo diputado, non? Por Frente Popular, tomou posesión. No, que era curioso que nesa tertulia acompañaba siempre luego a Sebastián Risco, lo acompañaba siempre su despacho. Y cuando llegaban allí a la Plaza de Galicia le decía: don Sebastián, lujo asiático. Porque el despacho, claro, de la Plaza de Galicia, la Casa Cortés, pues en aquella época pues era, imagino que el mejor portal que había en esta ciudad. Sí, sí. Él le decía siempre le decía: don Sebastián, lujo asiático. Bueno, Risco, xa comentei, lle fixo varias. Manuel Antonio, a única que se coñece, non? De Manuel Antonio e de Corponteiro, que é a que usamos aí para ilustrar a edición do manifesto, cando foi o centenario. Bueno, esta xa é máis posterior, do poeta González López Avente. Como vedes, moitas son, pois, personaxes relacionados cas irmandades, ou ben escritores ou artistas, fundamentalmente, os personaxes caricaturizados, non? O outro gran poeta das irmandades da época, Ramón Cabanillas. Aquí, en esta ocasión, contín eu precisamente por primeira vez, e única vez, a Cabanillas, porque Cabanillas viñera a Coruña para asistir a academia, a facer na academia a contestación ao discurso de ingreso de Ramón Villar Ponte. E foron todos a saludar a Cerveira. E Cerveira tomou nota para facer desta caricatura e eu conocí a Cabanillas personalmente. Castelao tamén fixolle algunha máis, pero esta quizá é máis lograda, non? Que Ciro sempre destaca moito ese arabesco que forma o queixelo e a boca, non? Un único trazo, fai aí a boca e o queixelo, un rasgo moi curioso, non? Este desta mês. Pero esa caricatura de Castelao tivo mala sorte. Tuvo mala sorte. Porque no libro de... No libro de Tudela non aparece. sale en negro en pequenino. Sí. Sale reducida en branco e negro. E despois, no catálogo que se fixo da exposición no kiosco, tamén sale en negro. Sí, pero no de Betanzo saleu en color, No de Betanzo saleu en color.
Bueno, Lesta Meis, o escritor daqui de Irís, non? Novelista daqui da parroquia de Irís. Lesta Meis, como se mete, bueno, contestou ao manifesto, non? E na correspondencia, como ben sabes, Cebreiro cháballe Vesta Máis. Vesta Máis. Pero, bueno, despois deberon de mellorar as relacións porque terminou facéndolle a caricatura para un libro que editou posteriormente e incluso lle fixo un ex libris. Esta caricatura procede dese libro. Manuel Gris Freire, ben coñecido, xa non vamos a... E Lois Peñanovo, o abogado de Alves, que foi o primeiro concelleiro nacionalista da Coruña, polo ano 20, non? 2021. Este é Manuel Abelenda, non? Pintor coruñés, un colega coruñés. Este é o grabador Castro Gil de Lugo, moi famoso tamén. Este é o escultor Compostela, que caracterizábase por facer esculturas de animais. Nunha temporada fixo moitos pingüins, daquela retratou así como un pingüín. Este, pois, ben coñecido, non? De todos, Isaac Díaz Pardo, daquela moi novo, ainda nos anos 40, cando empezou a expoñer despois da guerra, non? Este outro escultor tamén, José Juan. Este é o pintor Juan Luis, que era compostelán, non? De Santiago. Leandro Carré, coruñés, home do teatro, non? o autor de dicionario. É tamén autor dun dicionario, Leandro Carré. Este é o violinista Manolo Quiroga, que ele tamén era un gran caricaturista. Ten feito caricaturas de amigos, pero tamén autocaricaturas, e demostra que dominaba moi ben a arte da caricatura, non? Este é o pintor Sotomayor. Tamén que era un colega. Outro colega. Pintor Sotomayor. Que foi director do Museo do Prado, non? Esta é a famosa estilización de Valle Inclán, que é prácticamente unha línea que se vai moi louvada esta. Isto é o que lle chaman os estudosos, os especialistas da caricatura, chaman de caricatura arbitraria, non? Este tipo de... Como esta outra caricatura arbitraria, que neste caso lle fixo o poeta Victoriano Taigo, que precisamente nos anos destos da xestación do manifesto, máis alá, pois tamén ten moita correspondencia con Manuel Antonio, que era mestre. Este é Wenceslao Fernández Flores, outro personaxe moi caricaturizable, polo seu perfil. Se coñe na fundación de Cambria, que teñena como imaxe, digamos. Bueno, Federico García Lorca, unha caricatura moi simétrica, destes ten varias deste tipo así simétrica. Cebreiro coñeceu a Lorca no ano 32 aquí na Coruña, cando ven a dar unha conferencia aquí no Teatro Rosalía, creo, e despois foi tamén a Lugo, pasando por Betanzos, onde parou, por eso hai unha foto ali del con un grupo de coruñeses no adro de Santa María. Este outro coruñés, Miguel González Garcés, e don Bernardino Machado, político, expresidente portugués, presidente desaloxado, digamos, que era un pedagogo tamén, era un gran pedagogo, non? Era unha caricatura moi simétrica, chamativa, porque era un señor xa de edade avanzada, que tiña eses mostachos enormísimos, non? Bueno, outro político, neste caso coruñés e español, Casares Quiroga, e
o que foi presidente da Generalitat de Cataluña, Lluís Companys, e logo fusilado ao remate da guerra, en Montjuïc. Bueno, aquí temos un exemplo de caricatura dupla que recolle a Unamuno, en primer termo, en segundo termo Teixeira de Pascuais, poeta portugués, que é moi valorada en Portugal, foi utilizada na edición de un epistolario entre os dous, entre Unamuno e Teixeira. O que pasa é que na edición, por error, en lugar de poñer febreiro, puxeron cabreira. E logo, eso tardou anos en desfacerse o entorto ese do autor. Este, precisamente, Teixeira de Pascuais, outra das caricaturas moi simple, moi esquemática, E este é un exemplo de ilustración de libros, neste caso para a colección céltica de Ferrol, este Parrafeo de Charlona Hermida, o Parrafeos, que son dous, Axúdate e o Veciñeiro, non? Bueno, podría traer moitas máis así de libros, pero solamente a estas dúas. Este é do Mariscal, pero xe histórica en verso, de Cabanillas e Vilar Ponte, e Dibuixos de Febreiro, editado aquí na Coruña, en Porlar. Casal, estes son os dibuixos interiores dos diferentes apartados, non? Prólogo, acto primeiro, segundo, terceiro. Bueno, e aquí xa falamos de vida gallega, que colaborou durante moitos anos, foi unha das etapas, non sei, unha das publicacións que máis anos, porque era que lle pagaba, e en portada salen así, descoloreados, co pé aí, non? Que, bueno, queda un pouco pequena a letra para lerlo, porque é unha crítica que fai usted no 32, que fai unha crítica de alguén que xa pasou por todo as situacións políticas anteriores, a ditadura, a dita blanda, fora agrario, fora... e agora xa republicano, non? Fai... Pasa que non... Bueno, podría aumentar ela, pero... A ver se a leo... Bueno, a ver. Deixe-me ampliarlo porque é curioso. Oi, agora paseime. Agora paseime. Está grandísimo. Vamos a disminuir así. Vamos a ver. Ahora sí. Bueno, leo luego aquí. Hai que ver que cacho de home é. Foi do Somatén, foi dos agrarios, foi das dúas ditaduras e agora é republicano. E di outro. Astra parece imposible que na cabeza dun soilo home poidan caber tantas ideas. Bueno, este é outro exemplo do tipo de humor que facía Poidal Gallego xa nos anos 50, non? Nos anos 50 ata a súa morte. Este tipo de viñetas, un humor amable, porque claro, nese momento, en plena ditadura de Franco, pues tampouco se podía ser moi profundo, non? Escollín este porque eu son de Betanzos, non? E pois eu coido que as mellores festas da Coruña son os caneiros de Betanzos. Isto creo que eres o modelo, tía, aquel dali, verdad, Alfonso? Creo que eres o modelo, tía, aquel do sombreiro, non? Sí, eu fixe. Se vine moitas veces de modelo. A meu sombreiro na casa. Bueno, Febreiro tuvo moitísima relación cos poetas, xa falamos, tanto cos galegos como os portugueses. Ele mesmo empezou de novillo facendo poemas, pero foi moi querido polos poetas, que lle dedicaron poemas, pero non só dedicatorias, sino que ele era o obxecto dos poemas, non? E neste caso de Teixeira de Pascuais, estoitaba, moi coñecida, que di así: meu Álvaro Febreiro da Galiza, intérprete da vida que murmura nas árbores, nos montes e na brisa,
e da alma divina que fulgura a través desta máscara indecisa, que é nosa humana e tráxica figura. En ti saúdo a mística beleza da terra mai, da terra portuguesa. Pero aí o que é curioso é que nos tempos debido a guerra europea, nos anos 14 ou así, había unha tendencia saudosista dicían Galiza é un bocado de Portugal, son as patas do león de Castela. E aquí Galiza é a terra máis de Portugal. A terra portuguesa. Bueno, para rematar, pois escollín tamén esta, que estamos no ano de Manuel María, é un Manuel María noviño, en Lugo, no San Xoán de 1958, que tiña 28 anos, un pouco antes de casar con Soleta, dedícalle, había 2 anos que morrera Cebreiro, ia facer, ainda non facía 2, dedicalle esta cantiga en louvanza de Álvaro Cebreiro, así con un aire un pouco, pois, neotrovadoresco, non? Gracias a ti, amigo, eu teño a latexar a Galicia labrega e a Galicia do mar. Teu corazón era un laio. Ti tiñas nas maus este tremor, unha sorrisa leda e a tristura da dor. Teu corazón era un laio. Ti tiñas en ti unha arela infinida, un paxaro a cantar, unha estrela encendida. Teu corazón era un laio. Por ti Galicia ten máis eternidade, amosache limpiamente a súa fonda verdade. Teu corazón era un laio. E aquí ti fuche, meu Álvaro Cebreiro, un home de verdade, un artista sincero. Teu corazón era un laio.